vídeo é perfecto, é emotivo. Eu emocioneime desde o minuto 1 hasta o último momento. Eu teño a impresión de que é un vídeo basado no sentimento, é un guión que aposta por facer chegar ao corazón as imaxes de Carnota. Deixa de ser o típico vídeo promocional que estamos afeitos a ver seguido, e no que máis te fixas eu creo que é no argumento, na historia, o que che deixa pensando como vai acabar. Está claro que está feito co coraxón aquí, cos pés na terra. Ten este outro punto nostálxico que conecta coa xente de aquí, e esta é a parte que me parece máis interesante do vídeo. I loved the video very much. I like it very much because it shows the beauty of this nature here. Creo que transmitiu un pouquiño todos os puntos que son clave neste concello. Está na línea de chegar, de empatar e de deixarse ver repetidas veces. Imágenes moi plásticas, desde o punto de vista artístico merece un Óscar. Bueno, todas as paisaxes, que vou decir, as paisaxes de Carnota son as máis bonitas do mundo. Entón, aquelas imaxes eu creo que van impactar na xente de fora para chamar para que veñan por aquí xa. Vemos o que hai, Carnota que está por descubrir, e hai que descubrila. Isto é Carnota en estado puro, e a xente vai nos conocer ben a partir de agora.